Pouco a pouco, así é como está a ser a volta ao traballo na maior parte dos sectores non esenciais que permaneceron parados durante as últimas 2 semanas. No caso da construción, tan só se retomarán as obras que non afecten a vivendas habitadas, unha medida que Construciones José Barreiro de Lousame xa adoptara de maneira voluntaria antes da prohibición. Nos levamos desde o estado de alarma sin entrar en ninguna vivenda por preocupación dos nosos clientes, por non ter que contagialos ou que poida pasar calquer cosa, por non se sabe isto mismo que está pasando. Polo momento tan só están a traballar os responsables da empresa e en función da evolución irán incorporando máis persoal. Mañá empezarán 2 homes e así vamos ir vendo como vai indo a semana, porque como non podemos ter moita xente xunta, vamos ir pouco a pouco, cando teamos varios traballos, de telos un pouco separados, pois vamos ter. O obxectivo é garantir as medidas de precaución nun sector no que non é doado manter a distancia de seguridade e obter equipos de protección que deben renovar a diario. É bastante complicado, pero bueno, por eso temos mascarillas, compramos unhas pantallas para ter un pouco máis de protección, pero bueno, todas as medidas son boas para que a xente non lle pase nada. Así as cousas, os responsables da empresa non vislumbran un futuro claro. Todo dependerá das consecuencias económicas desta grave crise sanitaria da que agardan saír canto antes.